Un equipo de mergulladores do Gueas da Garda Civil sumouse nesta xornada ás tarefas de busca dun home na contorna do río Umia. Trátase dun veciño da Armenteira de 48 anos. Non se sabe nada del dende o mércores da semana pasada. O xoves o seu vehículo aparecía estacionado de forma extraña preto da ponte de Covas de Lobos, en Cambados. No seu interior estaba a súa roupa. O primeiro indicio que tuvimos foi que atoparmos un vehículo estacionado nunha zona un tanto extraña para nós. Entonces, pois, chamamos a familia por interesarnos polo tema. Entonces viñeron a por a denuncia ao cuartel de Cambados o pasado lunes. E dende aquela hai en marcha un dispositivo de busca na zona do río tanto por terra como dende o aire cun helicóptero. Ante a falta de indicios, nesta segunda xornada de busca sumáronse 4 mergulladores da Garda Civil. O río, a verdad que ten unha boa visibilidade. Onte dende o helicóptero se podía observar todo o que prácticamente o leito do río, pero poder estar enganchado nalgúna rama ou nalgúna cova. Entonces, temos que por todos os medios disponibles que temos para atopar esta persona. Os mergulladores peitearon nesta xornada 4 km do río dende a zona de Barrantes ata a súa desembocadura en Castrelo. Polo de agora, todas as liñas de investigación están abertas e non se descarta ningunha das hipóteses. Temos que barallar todo tipo de hipótesis porque non podemos desbotar nada, porque sea unha desaparición voluntaria, a que se poder haber cometido algún tipo de ilícito penal. Non sabemos nada de momento, metemos algunhas líneas de investigación máis avanzadas que outra, que para iso estamos traballando co xulgado. No operativo tamén interviron nas últimas horas axentes do Seprona, da Policía Local e de Emerxencias de Cambados.